e foi aprobada por todos, salvo o Partido Popular e os tres grupos, os tres membros do microgoberno. O certo é que esa moción foi aprobada, pero o certo é que sin o concurso do Partido Popular non é posible materializar. O pasado 7 de abril reuníme con Jesús Vázquez na Praza de San Antonio para comentarle que o máis importante desta cidade non eran unhas dedicacións exclusivas. Que o máis importante era mudar o rumbo desta cidade. El comentoume que eu xa sabía que había unha condición e que non era cousa dele, que era cousa do seu partido. En aquel momento trasladei, día 7, unha iniciativa persoal que non coñecía o meu partido, pero que eu lle trasladaba para que ele lle fixera saber ao seu. Consistía en dicirle que eu me apartaba, que eu me puña a un lado e que o Partido Popular dese un paso para mudar a situación desta cidade. Pasados 12 días, sigo sen ter noticias de Jesús Vázquez nin do Partido Popular. E hoxe remitín un puro fax ao Partido Popular, a Dirección Provincial e Local, sinalándolle que eu me poría ao lado da persoa que designase o Partido Socialista para mudar a deriva desta cidade e que tiñan de prazo hasta o sábado día 12 para que o Partido Popular puxera a súa asignatura día 12 non, perdón, para este sábado, que é día 24, para que puxeran a súa asignatura e poder darlle un goberno responsable, competente, un goberno que merece esta cidade. Como digo, seguro faz estará de camiño, non sei se recibiría xa o Partido Popular na Dirección Provincial e Local, e eu tomo esta decisión para salvar a Ourense, para que Ourense non siga nesta situación, para que non sirva de excusa, para que non sirva de pretexto, para que o Partido Popular non axude a mudar esta cidade.